un forte aplauso para Raisa. Hola, ¿qué tal? Bien. Ben, Sí. cantos anos tes? 15. Vente para aquí, así, 15 anos. E a primeira vez que te presentas tamén ao Canta con Ames? Sí. De onde eres? De Coruña. Madre mía, qué maravilla. Vamos máis lonxe, E como te enterastes do Canta con Ames? Por el periódico. Como? Dío ben alto. Por el periódico. Sí, señor. Isto merece un triple aplauso, Sí, señor, sí, señor. Unha moza da Coruña que se enterou polo xornal de que tiñamos aquí este magnífica Eurovisión da Maía. Sabes que este é Eurovisión da Maía, non é Canta con Ames, non? Sí, sí. Dixo tamén o periódico, hoxe, entonces imoslle facer caso. E ti dixestes, voume presentar. Por qué? Porque me gusta cantar. E ali na Coruña, sendo unha cidade así tan grande, tampouco hai cousas como esta. No. Hay que vir para Ames, ¿eh? Sí. Vamos a ver, vamos a ver. Que esperas deste concurso? Pues yo esperar, no espero. Que queres que che vai axudar? Valo disfrutar? Sí, hombre, sí, estoy aquí para eso, para Claro. disfrutarlo. Xa que viñestes da Coruña, non? Aquí non temos praia, pero artistas e ganas de organizar cousas, Ya sabes vi. que temos moitísimas. Que nos vas a interpretar? Que vexo que non quero que te soltes tamén, que estás un pouco Vale, nerviosa. sí, ¿cómo mirarte? Pero ti dime, déxame en paz, quero cantar. Entonces eu deixe cantar. Que vas a cantar? ¿Cómo mirarte? Vale, preparada? Sí. Sí, pois cando queiras. Vale. Veña, un forte aplauso. Y arriba, con energía. Veña. No me salen las palabras para expresarte que te quiero. No sé cómo explicar que me haces sentir como si fuera el verano y el invierno no existiera. Cómo se separa todo. Y con esa sonrisa que cambia la vida, miraste hacia aquí y ya no puedo contemplar que tú no seas la que me ama. Y cómo mirarte, esos ojos que me dejan en enero, cuando sé que no son míos y me muero. El destino no nos quiere ver pasar. Y cómo decirte que no quiero que este amor sea pasajero. Cada pronto se yo te espero. El destino no nos tiene que importar. ¿Cómo olvidarte? Si la vida me enseñó que vas primero, que no importa la distancia, yo te quiero. Y al final sé que a mi lado vas a estar. Voy a esperarte. Cuando se ama de verdad no existe el tiempo. Y te juro que no es el final del cuento. El destino no nos puede separar. Y cómo mirarte. Sí, lo pasé bien. Estás súper emocionada. Sí, un poco. Por qué? No sé, es que me pone sentimental Claro estas que sí. canciones. Ese bonito é cantar e sentirse sentilo, non? Ao mesmo tempo. Esta canción axuda xustamente a eso. E tes unha voz moi dulce e un nada que che acorde calquera cousa, pois facían nos falta os clines, que Concello de Ames non nos dou clines, solo nos dou agua, pero bueno, tampouco pasa nada. Ti non tes pañuelos por aí? Algo teño, no Pois bolso, hai que buscar, hai que porque esta buscar. canción... Coa manga da chaqueta, Noelia. É verdade, Tamén, que non? é negra. É a miña. Collo da Noelia. Bueno, Raisa, que nombre máis bonito. Me gusta más Luciana, ¿eh? Te gusta máis Luciana? Sí, es Pois mi se nombre. queres chamámoste Luciana.
Sí. Sí, pois Sí. venga, Luciana, pois aquí cambiamos o nombre no Concello de Ames cantas Gracias. veces queiras. Non hai ningún problema. Pois nada, que o fixeches moi ben, tes unha voz moi dulce. Gracias. Notábaseche, bueno, un pouquiño nerviosa, é normal, eso non ten nada que ver, pero bueno, fixéstelo moi ben. A miña enhoraboa. Gracias. Eu deixo que fale... Hola, agora sí. Deixo que fale Noelia, O porque xurado Noelia tamén é a se que pon sabe. nervioso. Eu teño un No pouco... dicíalle que o xurado tamén se pon nervioso, non Claro, só os é participantes. tanto, claro que sí, estou nerviosa, pero estou emocionada porque realmente, como di Noelia, tes unha voz preciosa, moi doce, pero cantas con moito gusto, moito gusto. Ternura. E iso tamén é algo que se ten ou non se ten. Ti eres moi noviña e xa o tes. Así que xa tes algo gañado. A canción moi bonita, con moita sensibilidade, así que foi unha delicia, para mí foi unha delicia de principio a fin. Aínda que estiveras nerviosa, eu disfruteina moitísimo, así que parabéns. Gracias. Luciana, moitísimas grazas. Grazas e moita sorte. Grazas.